As familias de Porto do Son que precisen conciliar durante o verán xa se poden inscribir nos campamentos da movida urbana que oferta o Concello. Esta actividade comezará o 6 de xullo, estará hasta o 28 de agosto. Os horarios de entrada serán entre as 9:30 e as 10 e a salida entre a 1:30 e as 2 para facilitar un pouco que non haxa aglomeracións dos nenos. As idades son desde os 3 anos nenos escolarizados hasta os 12. Os lugares onde se vai desenvolver a actividade ven a ser os mismos onde se desenvolvía a movida urbana, que son Portosín, Porto do Son e Xuño. O límite da inscripción é este 30 de xuño e as tasas veñen a ser iguales que estaban contempladas para a movida urbana. Nesta ocasión, a convocatoria vai dirixida únicamente a unidades familiares nas que traballen os dous proxenitores, un no caso de familias monoparentais, para limitar así o número de participantes. Este ano a diferencia do que era a movida urbana tuvemos que facer un pouco unha criba, porque é nos imposible ter 400 nenos apuntados neste tipo de campamentos polas medidas de seguridade que nos obrigan a ter. Entón, unha das principales cousas que lle pedimos é que os nenos estén empadronados cun dos pais ou titores, que ambos os pais estén traballando. Para isto terán que presentar xunto ca inscripción da movida un certificado de empadronamento colectivo, vale un certificado de empresa, unha nómina, algo que xustifique que ambos os pais están traballando. O Concello traballa tamén noutra proposta para maiores de 12 anos que consistirá en distintos obradoiros. Nos próximos días dará a coñecer as bases e os prazos para a inscrición.